Os bombeiros extinguiron esta mañá un lume nunha fábrica de Boiro. O lume comezaba pasadas ás nove desta mañá e afetou só a un depósito de silo. Os bombeiros extinguiron esta mañá un lume nun silo de serraduras nunha fábrica no lugar do Saltiño en Boiro. Os bombeiros de Boiro e Ribeira, así como o persoal de Protección Civil de Boiro, desprazáronse a o punto nada máis ser alertados polo 112, ás 9 e 20 da mañá. Foi a esa hora cando varios particulares alertaban ao 112 das lapas no tellado dunha fábrica de madeira. Despazos unha dotación de bombeiros de boira ao sitio e ao chegar aquí estaba ardendo o que era o silo de madeira, parte, digamos, a parte na maquinaria do silo, e nada, o traballo consisteu en apagar, e refixerar e ventilar todo, toda a zona, revisión de, tamén das, das todas as tuberías para evitar que o que se pudera ir o lume pouco a pouco para, por toda, por, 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 toda a nave. Estivemos colaborando con Bomberos Boiro, Bomberos Ribeira, tamén o Servicio Municipal de Protección Civil de Boiro. Segundo confirmaron os bombeiros, ardeu únicamente o silo e unhas tuberías, posiblemente a causa dunha chispa provocada por unha máquina. Afortunadamente, non houbo máis danos, nen sequera se viu afectada a propia nave. Solo quedou afectado que a maquinaria do, do silo e unha, unhas pequenas tuberías que, que conectan, que conectan, van cortando toda a fábrica. Dende o 112 deron aviso tamén a Garda Civil, Policía Local e Servizo de Medio Ambiente da Xunta de Galicia.